Pois o meu ollo consello para os novos montadores é que esteades moi abertos ao que vos ofrece o material co que ides traballar. Cando falo de material, falo dos brutos, do material gravado na rodaxe. Sempre hai que estar aberto ao que te ofrece ese material, porque pode deparar moitas sorpresas.